Boa tarde, moitas grazas por asistirdes a este acto de presentación de Final Feliz que hoxe nos reúne aquí na librería Cartabón. Moitísimas grazas á librería por acollernos, como sempre, cos brazos abertos, e moitísimas grazas a Pepe Pintado que hoxe nos acompaña para falar do libro de Xavier. Tamén moitísimas grazas a todos os asistentes por estar hoxe aquí neste acto literario. Eu creo que hai unha liña que probablemente una Final Feliz 32 anos despois con aquel libro Ártico e outros mares que en 1990 publicou Xavier, sorprendendo a crítica e sorprendendo tamén as lectoras e os lectores, nun momento en que probablemente a literatura galega necesitaba algún tipo de renovación. Saiu aquel libro ligado a edicións positivas e continuou Xavier publicando ligado a edicións positivas e posteriormente a editorial Sotelo Blanco, e a mediados dos 90 comezou a publicar con Xerais libros que podemos calificar de distintos, ou polo menos heterodoxos, non? Ou polo menos híbridos, desde logo híbridos eran. Libros como Contornos, como Mundiños ou como Manual de Instruccións, que foron publicados na colección Ferros, que naquel momento dirixía Cid Cabido, e que aportaron un grao de frescura moi importante para o sistema literario galego naquel momento. A partir do ano 2001, Xavier incorporouse xa a colección de narrativa, digamos que un libro máis canónico en canto que supón un libro de narrativa, con Papaventos, o que logo seguiron títulos como Ladrón de esperma, que tamén se publicou nese mesmo ano, Dragona, no 2007, Extramundi, que foi Premio Xerais no 2011, Xavier é un dos premios xerais do noso catálogo, ou 55, que celebraba, de algún xeito, o seu 55 aniversario no ano 2014. E desde Final Feliz ata Ártico e outros mares pasaron eses 32 anos, pero sobre todo pasou unha liña narrativa que continúa, ou que esperamos que continúe, e que nos ofrece un escritor moi compacto, un escritor sólido, un escritor original e, sobre todo, un escritor propio, un escritor de seu, un escritor moi de seu. E eu creo que eso é o que lle dá esa clasificación ou esa identidade, mellor dito, tan forte a narrativa de Xavier. Final Feliz leva un limiar do propio Xavier, que se titula O desenvolvemento onírico. E ese desenvolvemento onírico non só su liña a liña que une, os fíos que unen todos os relatos deste libro, senón tamén podemos lanzala a eses 32 anos para unila con Ártico, non? E para, digamos, condensar en certa medida 32 anos de oficio literario, non? Que son moitos anos. Di Xavier no limiar, e quizáis por iso, polo que estamos dicindo, por ese desenvolvemento onírico, que estas, as de Final Feliz, son historias que se contan e non se creen. E eu creo que probablemente eso teña que ver precisamente coa inverosimilitude da realidade, porque a realidade moitas veces é inverosímil, non? E ás veces, digamos, costa moito máis creer a realidade que creer a ficción, pero tamén con todo o que de real hai no onirismo, non? No elemento onírico. Leva sempre tamén unha enorme carga de realidade, non? E iso fai que moitas veces todo poida confundirse no plano narrativo, non? Ou todo poida sumerxirnos nunha especie de brétema no plano narrativo, non? E eu creo que iso está moi ben condensado no inicio do primeiro dos relatos. O primeiro dos relatos comeza cun avión que vai aterrar en Viena, contado por un pasaxeiro que está nese avión e que está entre a somnolencia e a canseira, moi esgotado da viaxe. Pero o avión, cando ten que aterrar, non sabemos por qué, en vez de aterrar, comeza a dar voltas alrededor de Viena, probablemente porque non teña permiso da torre de control, pero, en todo caso, o importante é que comeza a dar voltas alrededor de Viena e aí prodúcese unha nova situación onírica na que un viaxeiro moi canso
medio adormecido, pues casi se nos presenta como unha situación real, pero tamén ao mesmo tempo onírica, non? E ao mesmo tempo, nesa nebulosa que Xavier vai creando nesa historia, aparece un personaxe que é un personaxe que inicialmente parece onírico, que é unha especie de supervivinte dunha batalla, pero que ao final entendemos que é un personaxe tan real que casi podemos tocalo, non? Un personaxe de carne e oso, non? E a eso probablemente se refire o das historias que se contan e que non se creen, non? E a eso se refire probablemente tamén a definición que o propio Xavier fai do libro no limiar, cando di que este libro é un endecaedro onírico, non? E aí está novamente recalcando o onirismo, non? Houve un momento en que o libro, cando lín, xa na primeira lectura que fixen, que foi xa hai tempo, lembroume un escritor que eu non sei se Xavier leu, que se chama Daniel Kehlmann, un escritor alemán, e en concreto un libro que eu lera que me parece que se titulaba Fama, que digamos que transita por dieiros moi paralelos aos que transita Xavier, non? Evidentemente cada un co seu propio estilo e cada un co seu propio cosmos, non? Pero lembroume moito a ese escritor, non? E en Final Feliz está presente toda esa brétema que é unha nebulosa realmente excitante, non? Unha nebulosa que tira dos lectores e das lectoras e que ao final se alimenta de moitas fontes. Aliméntase, por exemplo, da psicoloxía, aliméntase da ciencia, aliméntase da psicoanálise, aliméntase do sexo e aliméntase, como non podía ser de outro xeito, da viaxe tamén, non? Así que asistimos os relatos entre insólitos e racionais dun libro onde o lóxico e o racional pode ser profundamente insólito e está en consonancia co que decía antes, e o absurdo e o extraño pode ser totalmente normal, non? E iso moitas veces marca o ritmo narrativo que nos leva a esa cartografía, enorme cartografía que Xavier ven construindo, e que nun mapa xigantesco que Xavier traza continuamente, neste libro nos pode conducir, noutros moitos tamén, pero en concreto neste, pois, do Líbano a Compostela, de Tailandia aos Azores, ou de Bergen a Taragoña, ou de Ucraína ás Illas Lofoten, non? E esa é a xeografía interminable e cosmopolita que Xavier percorre constantemente, non só neste libro, que en concreto neste libro, sino en toda a súa narrativa, como decía antes, non? E ao mesmo tempo emana da textura das palabras unha visión científica do mundo que non é moi frecuente na narrativa galega, lamentablemente non é moi frecuente na narrativa galega, que se arraiga no léxico, que se arraiga na terminoloxía e que ten, evidentemente, múltiples referentes culturais, non? E aí probablemente tamén está na propia concepción da narración, non? Esa visión científica que o marca todo, incluso marca tamén os propios personaxes, non? Que son personaxes moi vivos sempre, son personaxes profundamente humanos, contradictorios, como non, as persoas somos contradictorias, pero sobre todo son personaxes que actúan, a pesar de poder ser contradictorios, con absoluta coherencia, non? Con esa coherencia que pode dar, ao mesmo tempo, ser de carne viva e ser ter un estado febril, ou, como lle sucede a moitos deles, ou algúns deles, fumar opio, por exemplo, non? E estes personaxes moven nos límites do socialmente aceptable ou nos límites da resistencia humana, non? É dicir, son personaxes que non teñen vidas rutinarias e que non teñen vidas rutinarias, aínda que poida parecelo, nin siquera cando o final é feliz, como é algún caso, en concreto o último caso neste libro, non? E non quero estenderme moito máis, pero quixera facer fincapé en dúas das historias polo que teñen de actualidade, non? Primeira é a Navalla, que é unha historia que transcorre, un accidente, lamentablemente, que transcorre nun pesqueiro en alta mar, e algo que Xavier, como biólogo, coñece ben,
e que lamentablemente nos evoca o sucedido co Vila de Pitanxo, e sobre todo tamén este outro relato que se titula O elevador e que sucede nunha Ucraína que lembra moito a Ucraína de hoxe, porque é unha Ucraína moi próxima temporalmente, pero sobre todo que explica tamén moitas cousas do que está pasando na Ucraína de hoxe, non? E sobre todo se o complementamos cunha crónica que Xavier publicou na revista Grial cando visitou Kiev, non? Unha crónica que se titulaba Unha cidade difícil. O protagonista desta historia, que aparece en Final Feliz, explora unha noite sórdida, unha noite onde ter unha opción sexual distinta da hexemónica nun país como Ucraína pode conducir, nestes momentos supoño que non podía conducir o delito, non? Nestes momentos supoño que xa non hai leis, nunha guerra todas as leis se veñen abaixo, non? E, polo tanto, o libro ten dous polos de actualidade que non están buscadas, lóxicamente, non? Que é unha actualidade causada pola intemporalidade, pola casualidade tamén, non? Pero, sobre todo, pola intemporalidade da literatura, non? E remato facendo alusión a ese estilo, que é un estilo medido, consciente, un estilo pausado, pero tamén, sobre todo, un estilo rítmico, que atesoura Xavier en todos os seus relatos, por unha circunstancia importante, e que Xavier é un escritor moi convencido de narrar con importancia o que se conta, de valorar os contidos, de facer moi explícito que o que se conta, e ao mesmo tempo tamén non desbotar como o que se conta é contado, é dicir, de poñer tamén en valor como se contan as cousas, non? Así que Final Feliz é un libro para disfrutar, un libro de boa literatura e, sobre todo, un deses libros que deixa un regusto no padal o que, ao cabo dun tempo, sempre apetece regresar. Nada máis, moitísimas grazas e doulle a palabra xa a Pepe Pintado. Bueno, para mí vai ser un pouco difícil, despois das palabras de Fran, glosar o libro, pero tal como tiña plantexado, pensábamos un diálogo no que fose Xavier o que falase do libro, non? Eu, bueno, antes de nada quería un apunte persoal e que tamén é de agradecemento, porque a verdade é que é a primeira vez que presento un libro, pero estou nun sitio que me é familiar, porque buscando na biblioteca os libros que tiña de Xavier Queipo, apareceu este libro, Papaventos, do ano 2001, está anotado, porque eu anoto, A Ramallosa, Nadal 2001, regalo da nai. E ten un selo co enderezo de Montpellier, o sea, co link estando ali. Bueno, a miña nai tiña unha farmacia que é a que está aquí ao lado. E se a miña nai regaloume este libro, bueno, non sei se a miña nai o lera e pensou que era unha lectura que a mí me podía interesar. Teño certas dúbidas. Pero que sí estou seguro é que se a miña nai veu aquí e falou con vos, fuches un de vos que, como sempre, porque eu viña aquí cando estaba en Montpellier e levaba as cousas que se publicaban que podían interesarme. Con isto quero facer unha homenaxe aos libreiros, e sobre todo eses libreiros que leen e que poden darlle a xente ou aconsellar os libros que lles poden interesar, como é neste caso. Despois de moitos anos, xa sabedes. O sea, que estou contento de estar aquí. E indo a falar do libro, xa que é o que nos trae aquí, bueno, hai algunhas cousas das notas que tiña eu anotadas aquí, xa as mencionou Fran, non? Estes 11 contos que parece que non teñen conexión aparente, pero que sí que é certo que hai un fío que os conecta con outros contos e incluso con outros, con novelas, porque aparecen situacións e lugares e incluso diría persoaxes que se cruzan ou que están aí. En esa
que son lugares desa cartografía da que falaba Fran, que é unha cartografía física, pero tamén é unha cartografía do imaginario e das situacións e das opcións persoais de experiencias vitais de Xavier Queipo, non? Bueno, como el di no propio Limiar, a idea deste recopilatorio, parece que aínda hai outros para salir dai do ordenador, pois ir completando esa cosmogonía que os que coñecemos un pouco ou somos lectores da tua obra coñecemos, non? Como mencionou Fran, e como apunta no Limiar Xavier, o que une, o que lle dá conexión é a ponte entre o real e a ficción, non? Eso que chama el o desenvolvemento onírico, non? Entón, aí hai experiencia vital, pero tamén hai soños, e normalmente están protagonizados por persoaxes que dunha maneira que tamén apuntaba Fran se mostran abertamente, sin pudor, abertos en canal a maioría deles, e con moito cuidado, como tamén decía Fran, pola descripción, pola precisión. Hai algo que a mí me gusta moito do traballo de Queipo, que a precisión no relato, que posiblemente este influenciada tamén por todas as múltiples influencias persoais, o Queipo médico, biólogo, científico, todas as funcionario na comisión negociador de aspectos pesqueiros, non? Entón, eses relatos quedan todos resoando en nós con esa incerteza. Posiblemente sea a incerteza o que queda aí facendo esa resonancia, non? Bueno, esa sería unha pregunta, non? Ti pensas que esa incerteza podía ser o nexo tenue que une estes relatos? Bueno, pois sí, tes bastante razón. Bueno, tens razón os dous. Todo isto que falaron en 125 páxinas. Imagínense a cantidad de cousas que podería haber se en vez de 125 foran 400. Este iba a ser un carrusel de colores. Ben, sí, hai unha especie de nébula tenue, unha cosa antigua, como de antes do principio do mundo, non? Que está presente e que é o fío conductor, pero eso existe tamén nos soños. Nos soños nunca, bueno, cada un ten o seu, non? Pero en principio nos meus sempre hai, sempre hai unha especie de nébula que une todo e a veces va saltando dunha escena a outra sin que haxe necesariamente unha conexión, digamos, evidente, sino que saltas de estar nun campo de batalla na guerra entre o Imperio Austrohúngaro e Prusia, e de repente pois estás voando en Viena e en outro momento sen saírte de aí pois estás pensando nunha viaxe do tren, nese mesmo conto, nunha viaxe do tren que vai de Bruxelas cara a París, e como cada vez que pasas nos invernos, que sempre tens que ir no inverno, está xeado e sempre ves a un húsar ali de casaca vermella caendo do cabalo cheo de sangue. Eso non pasa, ninguna desas cousas pasa, e pasaron todas. É dicir, eu si estaba no avión sobrevoando Viena, tardamos moitísimo tempo en aterrar por cuestións probablemente dunha treboada ou buscando un momento tal. Eu si teño ese soño, tive ese soño un día ou máis dunha vez indo de Bruxelas a París no tren. É dicir, e todo eso existe e ao mesmo tempo é toda unha ficción, porque está todo como soñado, ¿no? Como soñado, ou incluso como unha especie de colaxe
de pequenos recordos que se foron acumulando. Entón, e agora me permites un momentiño para falar un pouco da actualidade e de Ucraína e isto. Isto é que... Somentes decir que estes contos máis ou menos foron escritos no ano 2018. Eu xa escribira un texto sobre Ucraína que vos mandei, que se chamaba Unha cidade en equilibrio tenso, que estaba escrito en 2018, resultado dunha miña visita en 2016, logo da invasión, anexión, como se quera chamar, de Crimea, ou a devolución, según a parte rusa, a devolución de Crimea a Rusia e digamos, o seu esgazamento de Ucraína. E xa se veía en aquel momento unha cidade chea de militares, de militares, digamos, na retagarda, porque o frente estaba na zona de Donbass, e veíase un odio terrible a Putin, e hai no artigo que saiu en Grial, unha carta que se chama Carta de Kiev, no 2018 podes ver, hai unha foto en que o papel higiénico que se vende en Kiev leva a efixe de Putin, para que vos deades unha idea digamos, do odio previo que existía xa contra, non necesariamente contra Rusia, contra Putin en particular. Ademais, podías atopar en varias linguas, por se acaso había algún turista que tamén se quería levar algún. Eu estuve a punto de levar un rollo a euro de papel a Jaureguizar, porque lle encantaría a Santiago Jaureguizar, que é tamén moi anarquista en ese sentido, e lle teria encantado. E agora, finalizando este punto de actualidade, o conto A navalla, pois, que trata do afogamento dun mariñeiro que iba nun barco da parella, pois está basado nunha historia que escoitei precisamente dunha persoa que está aquí na sala hoxe, que é Anxo Fernández Arroyo, que está aí no medio do tal, que un día me contou que lle contaran, entón, unha historia que lle contaron, e entón eu desenvolvín a partir da anécdota, que é unha anécdota moi de Poe, que no momento en que unha navalla, unha caraya sale da rede mesturada entre os osos e as ropas de auga, e se clava na cuberta, e a navalla do que se afogou hai tempo. Entón, a partir dese momento, Poe, digamos así, o gore ou tal, eu fui recordando o que me contara Anxo, as experiencias que eu tiña na pesca e tal, e entón fui construindo tamén unha especie de ensoñación sobre o soño e sobre unha narración que ten unha parte de verdad e outra de mentira transmitida dunha persona a outra e a outra e a outra. Bueno, eu tiña unhas notas para falar dese conto en particular tamén. Bueno, que é unha experiencia que ti viviches en Terranova, unha situación de treboada e que aparece en outros teus contos. Entra dentro, digamos, do pesadelo do conto de terror e que ten ese punto gótico, pero que tamén entendo que ten ao mesmo tempo moito de real, como sabemos do que mencionaches do Pitanxo, o mar ten unha forza que está aí e que é indiscutible e que por moito que pensemos que non, pois esa situación sucede. Entón, eu tiña unha pregunta sobre este conto, o narrador é o xefe de máquinas, e ti que viviches esas experiencias nos barcos, de algún xeito, a pregunta é: nos barcos fálanse de naufraxios e afogados? O sea, teñen necesidade, porque dá a impresión de que este conto terrorífico, como moitos contos terroríficos, son para conxurar o propio medo, como nos nenos. É algo que ti viviches? Fálase de grandes treboadas, fálase de grandes pescas,
falase de cando morreu X ou Y ou Z, de cando perderon, de cando o contramaestre caeu por aquí ou por alá. Falase incluso, a mí aconteceu unha vez, de ser, de ter un cadáver conservado en sal, porque non, en vez de ir a Porto a deixar o pobre do home, como ninguén o reclamaba, o cadáver quedou ali hasta que tocou ir a facer unha carbonada. Carbonada, para os non enteirados do é cada vez que o barco vai a Porto a facer este consumo de gasoil ou de fuel ou do que sea, e de víveres para poder seguir pescando. Se chamase carbonada, supoño que ten que ver con navíos do carbón, pero gardouse ese. Entón, sí, se contan eses contos e moitos outros contos de cando tuveron que picar o xeo porque estaba xeado, o sea, cando se conxela, hai conselación, todo o barco enchese de xeo, como seguramente tedes visto en algunhas como se chama, fotografías de algún libro sobre o Ártico ou Antártico e tal. Entón, aumenta moitísimo o peso do barco e os mariñeiros teñen que sair a picar o xeo, claro, pero picar o xeo a varios grados baixo cero, primeiro cansaste moito, sudas, te confrías, e o barco se está movendo, e o vento que ven é totalmente xélido, que é unha cousa dramática, e ademais que supoño que non é dicir, o arte de picar xeo, digamos así, eso é algo que non evoluiu desde a expedición do Endurance e moito antes, é dicir, desde tempos inmemoriais, desde sempre. Non hai nada que se poda facer, ou polo menos non está inventado nada, ou se hai algo inventado, non o están utilizando, non? Porque anticonselantes hai que se usan, por exemplo, nos avións para que non se para poder aterrar e todas estas historias, non? Para que non se acumule ese xeo nas ás ni no fuselaxe, pero parece que para o mar non está inventado, ou é moi caro, ou non interesa, ou cualquier cousa. Entón, si se contan todo tipo de historias, as boas e as malas. Si tamén é certo que hai unha serie de supersticións. Non se pode falar dunhas certas cousas, como moi ben explicou no seu libro Follas de Bacallao, o aquí presente Xavier Paz, que é un libro recomendable de todo punto de vista, porque é didáctico, entretido, e ten unha definición de antes, da palabra antes, que é realmente antolóxica. É dicir, antes, según Xavier Paz, é o tempo onde todo era mellor, non? Ou algo parecido. Os mariñeiros sempre fan referencia a antes. Antes pescábase máis, antes non sei que, antes cando íbamos a Porto, antes todo era mellor. De maneira que un chega a pensar si ese antes serían os tempos de Franco ou incluso antes. Entón, contas todo este tipo de cousas, non se pode falar, por exemplo, de animales que reptan, porque entón significa que te vais ir ao fondo de mar, non podes abrir un paraguas dentro do barco, porque entón significa que vai a ter unha agua enorme, en Francia, por exemplo, e non me digades por qué, non se pode mentar a palabra coello, senón vai haber un naufraxio. Isto tamén vai cambiando un pouco co esoterismo propio de cada unha das zonas pesqueiras do mundo, non? Non se pode falar do pater, dun cura, porque entón vai haber un enterro, hai unha serie de tal. Pero hai unhas palabras claves para decir xames, ou xa me entendes, é o cura, ou algunhas outras palabras que eu agora non me lembro neste momento, porque non viña preparado para iso, pero que, mira, aquí hai que estuveron traballando en Terranova, estou vendo a 3, polo menos, 3 máis eu, 4. Entón, algunhas desas cousas eles xa saben tan ben o mellor que mí. Fálase de todo. Incluso se fala, aínda se fala, cando falan agora xa non se, probablemente non o fagan, terán teléfonos móviles, pero cando falaban para casa e decían, pois, prepara a garaxe, significa que estaban contando a muller que iban a volver pronto e que tiña ganas de sexo. Entón, a garaxe era o lugar onde se situaba
o vehículo. Punto. Para que ninguén entendera o que estaban dicindo. Con respecto de Kiev, que falabades do ambiente que sentiches, esa tensión latente, que faz unha mención tamén no conto anterior, non? De Clausewitz, a guerra como equilibrio tenso, non? Entón esa tensión que logo desembocou en esta guerra se sentía, e o nacionalismo, e fíxome gracias ao detalle o lugar clandestino que polo pasillo tiña os fíos de neón amarelo e azul, non? Hasta levar ao nacionalismo hasta digamos esa sensación hasta, digamos que decir, unha das cousas que me chamou a atención en período de paz en Dinamarca foi a cantidad de bandeiras danesas que hai por todas partes. Cada un ten unha finca aí, e xogan a ver que ten o mastro máis grande. País pequeno, isto con ínfulas de ter sido un imperio en certo momento, pois cando tiña Groenlandia, cando tiña as Faroe, incluso cando tiña parte de Suecia ou de Noruega, etc. E en tempo de guerra eu nunca vi tantas bandeiras de color azul e amarelo como en Kiev. É normal que as bandeiras do teu país, pero que en todos os sitios, é dicir, isto por todas partes, é dicir, hasta coches, o sea, turismos pintados coa bandeira do país, é dicir, porque en ese momento, a partir digamos, da guerra de Crimea, a partir da guerra de Crimea, da invasión ou da devolución, como querades pensar, a partir dese momento hai un ultranacionalismo. O sea, é dicir, non é que a xente sea máis nacionalista que antes, pero expresa dunha maneira gráfica, pois, pulseritas, gorras, non sei que, pero todo o mundo, o sea, os militares, non sei cantas bandeiras levaban e os autobuses e as fachadas das casas e proxeccións nocturnas na parede con a bandeira do país. Era todo unha... Entón, bueno, eu non o vin porque nin fun a un sitio onde había un elevador que levaba a un sitio tal, sino que me contou un médico en Praga esa historia contou a historia de que existía un club dese estilo, pero bueno, imaginei que a bandeira de Ucraína estaría dentro, entón, que en un sitio onde hai un corredor que leva un cuarto oscuro, pois de repente, pois a bandeira de Ucrania, que outra cousa é a ver no neón, a española, non teña moito sentido. Volvendo ao primeiro relato que falaba Fran, que para min foi un dos que máis me gustou, ese soño do persoaxe que está aterrando e que nesa Viena neboenta pasa ao soño con eses cores azul vermello que en principio son os dos indicadores do aeroporto ou dunhas luces que ve ao fondo azul e vermella e que logo no soño son as casacas do húsare do Lanceiro. Sí. Bueno, o que gustoume, retomando de Fran, ese ritmo, non, de como ondas que leva eso, e como os comenzos de os párrafos se repiten, creando sensación de volver a entrar no soño, salir. É como cando estamos soñando, despertamos e dimos, hostia, que pena, que quero volver outra vez a ver como acababa aquelo, pero non podemos. Algúnas veces pasa, poucas, pero esa ida e volta. E logo hai algo nese conto tamén moi visual, porque están as cores dos ollos, esa relación especular de complementariedade bueno, mencionas a Rothko, hai o vermello na neve, hai ese aspecto que queda moi evidente.
Logo hai outro aspecto que é os enemigos como víctimas, non? Que agora que estamos en unha situación de guerra e pasa por moitos dos teus relatos e vigno tamén nos outros contos, non? Verse reflectidos nos ollos do outro e a veces sentindo máis ese medo cando o estás vendo reflectido noutro que o que ti sentías antes de ver como estaba pasando no outro, non? Bueno, isto tamén aparece no seguinte relato, en Murmullos do Oriente, non? Que se conectan, aparece un fío porque un ten o soño do húsar e as cores dos ollos, é como unha moneca destas rusas de unha matriosca, dun conto dentro de outro conto. E nese segundo tamén os protagonistas son fuxitivos da súa propia historia deles. Entón, a pregunta é ese enfrentarse con un mesmo a través dos outros para de algún xeito poder salvarse, nalgúns casos, sería algo común nos teus persoaxes? Pois eu creo que sí, porque eu creo que incluso nas guerras, os momentos máis duros de confrontamento, digamos, entre povos, ideoloxías, religións, digamos que aflora ou pode florecer unha especie de sentimento empático, é dicir, que aparece en varios destes contos entre ao final, o enemigo está tan perigado como a ti, é dicir, rematou a batalla, basicamente rematou a batalla, calquer tipo de batalla, en este caso, ali os corpos dos cabalos tirados, tal, rinchando e tal, e alguén morto, algún tiro, en medio deso tivese un tipo que chega cara a ti, de outro exército, e entón vos fundides nun abrazo. Eu creo que incluso por non sei, por expresión, xa non só de empatía, como de que facemos aquí matando uns a outros. É dicir, é un pouco idílico, se cadra romántico. Ou de sentir humanidade, simplemente o contacto físico, non? Ao final, os que deciden, estean no Kremlin ou en Bruselas, na sede da NATO, os que deciden son os individuos, pero a carne de cañón é outra, non? É dicir, completamente distinta, que non se detestan necesariamente, non? E que entón pode chegar a un grado de empatía. Pasa o mesmo, pois, con podemos decir, náufragos sentimentais de diferentes culturas que se poden atopar no momento e entón, nese naufraxio, digamos, nese atoparse, atopan a solución ao naufraxio, non? Entón, é unha especie tamén de, non diría comunión, porque sona un pouco así como moi ligado á religión, pero como de empatía ou de unión ou de proximidade. E si hai moitos personaxes. Aparece tamén en Pánico, non? Claro, en Pánico, porque é unha parella donde nunha especie de invasión neonazi situada en Asia, pero da igual o lugar, é dicir, os separan como separaban os xudeus para levarlos ao crematorio, e entón non saben a onde van a ir, entón que habitualmente non ten pánico, ve o pánico reflexado nos ollos do outro, e ese pánico reflexado nos ollos do outro é o que o desmonta el mesmo, non? Non o seu pánico, sino o pánico do outro. Ese conto de Viena e tal, o puxen ao principio e dixen, bueno, o que o lea, o el lle gusta, e sigue, ou senón, xa o deixa, vai seguir lendo se este primeiro xa non lle gusta. Conto atrapa, vamos, polo menos a mí me parece... Porque a xente non está para perder o tempo. Sí. Bueno, o que ven tamén está ben. Eu creo que hai que é como cada peixe, cada especie de peixe ten o seu engado favorito, non? Non é o mesmo que vas a botar para pescar cabala, que peixe espada, que non sei que, tal. Entón, pois isto hai, é dicir, a xente que lle guste o primeiro conto lle vai a gustar os outros. A xente que non lle guste, bueno, pois que lea outras cousas máis livianas ou menos estructuradas ou máis xornalísticas ou outras cousas que
que teñen todo o dereito de ler outras cousas distintas. Logo tamén en ese desenvolvemento onírico hai soños completamente desacougantes e relatos que te moi está en Pablos de Tarragona a descripción dun inframundo, dunha miseria profunda, da rutinización dunha situación terrorífica como que, bueno, pero existente. Vamos a ver, podes non tela visto, pero eu si a teño visto, porque nos principios dos anos 80, eu rematei a carreira de medicina e traballei en algúns lugares moi do interior, e tamén no rotatorio de medicina me tocou probablemente o peor psiquiatra do mundo, non? O máis brutal, non? Aí aparece na novela anterior en Carilla de Bretema, é o tipo que me enseña a min a dar electroshocks, non? Como se fai. E en este caso se conta a historia dunha medicina ambulatoria, dunha psiquiatría ambulatoria, de maneira que van desde Santiago hasta Ribeira, parando en distintas casas e facendo tratamento ambulatorio. Van unha vez ao mes, poñen un gran pinchazo dunha sustancia que se chama de depó, é dicir, que se vai soltando pouco a pouco, porque o disolvente é lipídico e entón non se solta como se fora auga, sino que se vai soltando pouco, en teoría durante... Entón, e o brutal que é chegar a un sitio que teña un home vivindo nunha corte atado por unha cadea. E non é mentira. É dicir, non era un rapaz tan novo, era un señor maior, tiña lepra e ademais de ter a historia esta psicolóxica, estaba atado cunha cadea e o resto, pois non acorreu, xa, o resto se foi da memoria e non sei como eran os pais, ni onde era exactamente o sitio, ni si tomamos licor de guindas ou outra cousa. O que pasa que, claro, eso vas adornando, porque eso apareceu un día, xa volvín a verlo aquilo. E cando apareceu? Eu estaba lendo Confesiones dun joven médico, bueno, lo digo en castelán porque é a versión que leí, de Bulgakov, dese que escribiu El maestro y Margarita. Entón, ele era médico e conta as súas historias. Eu era aprendiz de médico e contei unha serie de cousas. Esa e algún outro conto que está metido por aí tamén é da época do rotatorio. Decir, a mí me pareceu horroroso. E vivíamos nunha sociedade terrible. E cando se ti vivías nunha cidade e non salías moito, pois aínda te parecía que estabas vindo dun mundo desenvolvido. Pero como fun eu, a visitar a un señor que, bueno, parou o coche, tuve que remangarme os tal, e entón o único camiño que había eran casi 100 metros dun camiño de lama e tuve que ir a sacar o tal e por o camiño da lama para ver o señor, que cheguei arriba, despois de subir a escalera e estaba morto. Pero bueno, había que certificar a morte, pero nun sitio que non te podes imaginar. E estar en casas onde non había chemenea, que salía fume por entre as pedras, e bueno, que dentro parecía que eran negras, pero era do fume que deixara esa especie de aspecto de caverna interior, non? Bueno, eu creo que nos atinxen porque non as vemos tan longe, e incluso algunhas destas que aparecen nos contos poden pasar perfectamente. O que pasa en Nerea, que é unha deixadez, unha cousa que médica, que o que reflicte a banalidade do mal, non? Que a veces non hai un sentido que lle dé ao que pasa. E a pregunta que tiña era bueno, que suscitan estes relatos, se che parece que suscitan unha reflexión sobre a fragilidade dese equilibrio inestable entre o que é a razón e a sin razón, non? Claro, pero ese equilibrio a veces está expresado
polo carácter funcionarial da sanidade. Decir, bueno, temos estas pautas, temos si ti te afastas da pauta e aportas unha proba nova, temos que discutilo no grupo, pero non hoxe, que hoxe non toca. Do grupo é mañán. Entón, se entre tanto se nos morre en este caso unha nena, pois é un número na estadística, porque non estaba no protocolo, porque o protocolo é así e punto. Entón, no momento da miña formación, ver ese carácter funcionarial e que daba a impresión de que as persoas que estaban exercendo non sabían o que estaban facendo, pero tiñan tamén unha férula funcionarial de que, bueno, isto non se pode decidir hasta que non haxe a reunión de departamento, e a reunión do departamento é o luns ás 9 da mañá. Se ti metas esta proba o sábado pola tarde, pois vamos a esperar a que chegue o luns pola mañá. Eran malvados, ou, non, pero por eso que remite a banalidade, a veces un acto... Pero que a veces, cando se xoga entre a vida e a morte, a veces, digamos, o non ter a posibilidade, casi diría eu, flexible de improvisar, porque estás nun ambiente que non te permite improvisar ou tomar decisións por ti mesmo, porque eres, digamos, na xerarquía non estás no lugar onde se toman as decisións, pois xenera unha indecisión, e esa indecisión xenera a morte. Acontece e... Un sono desacougante. Bueno, quedan un par de cuestións. Falas das historias para non contar, o que son incómodas de contar, o que, como decía Fran, non corresponden co que a maioría entende por normal, non? Son eses soños eróticos, non? E hai un que se describe a exploración do corpo ata os límites da dor e do placer dunha relación entre homes, que é unha exploración e que está descrito dunha forma que eu en moitos outros relatos ou novelas túas vexo esa precisión, esa... Eu non diría falta de pudor, porque a palabra pudor non me gusta, pero era explicitez, no? Sí. Que, bueno, esa relación que finalmente é unha relación de equilibrio, é unha relación de digamos, especular entre esos dous homes que a protagonizan. E por último, os soños edénicos, que serían os dous relatos, digamos, o relato no que un vello derrotado no desterro recorda esa nenez, ese muiño, o muiño, non me acordo, dos concheiros, ese revisitar o edén da infancia, non? E o último, o que remata e dá título ao libro, que tamén remite a esa idea de o conto que neste caso na última etapa da vida, o conto que nos mantén vivos, que como conto de Xerezade, de que o vello quere que lle conten, e ao final ela conta a historia que o vello quere oír, con ese soño erótico de final feliz, co que este home pois remata felizmente a vida. Ben, a pregunta son varias, ou é un comentario, pero que me dá a mi pé, digamos, ao asunto, por exemplo, da descripción da relación sadomasoquista, digamos, e a sadomasoquista intermitente, é dicir, hai unha parella que chega a un acordo que a mí tócame ser o dominador entre tales estacións, e a ti tócate ser o dominador. Equilibrio.
E entón é un pacto. É dicir, a veces se fala do que non se entende para tratar de entendelo, a veces se escribe do que non se entende para tratar de a ver si racionalizándolo e poñendo con palabras resulta que chegamos a ter unha certa comprensión do asunto. Unha. Dúas. Bueno, si lle quitamos o asunto, a cuestión de dor e prazer, en realidade digamos, as relaciones entre as persoas, nas parellas sobre todo, pero non exclusivamente, están bastante pautadas, está todo falado, está todo, e se non se van falando pouco a pouco, de maneira que non adoita haber sorpresas, digamos, de un día para outro. No que refire a procura do Edén, que é outra parte de outro conto distinto, creo que eso ensoñamos todos, non? Decir, sabes que quen foi, agora non me acordo quen foi, que dixo que a patria era a infancia, decir, non necesariamente a patria é a infancia, porque incluso pode ter infancia en varias patrias distintas ou ter varias infancias. Feito, non hai máis que ver como tratan a xente que está nas residencias de anciáns, que as tratan sempre con diminutivos, con cariño por aquí, cariño por alá, non sei que, Pepita, ven por aquí e tal, hai que tal te encontras hoxe e tal, así como con esa fala, como tratándoos como nenos, que se vivieran unha segunda infancia. Se cadra eles están remunerando esa infancia, que tuveron feliz ou infeliz, pero é normal que alguén que este, digamos, que este, como estaba o caso este, nunha residencia para xubilados, anciáns en Hammerfest, e resulta que é das terras do Sar, pois, entre o frío que ali debe sentir, a pouca luz e tal, pois que de vez en cando rememore non tanto a súa infancia por infancia per se, senón a infancia como territorio, como ecosistema, como estar dentro dun ecosistema dun territorio dunhas interrelacións de persoas. Además, todo o mundo sabe, digo, que tuvo sorte de experimentar, e non é un tópico, que, bueno, que os noruegueses en particular son extremadamente fríos nas súas relacións. Eu me acordo de estar durante 15 días nun barco de investigación noruegués, te podo decir que a hora de almorzar pola mañá, o único que falaba era eu. E estamos falando de 30 anos cando eu non era moi falador. Agora xa son algo máis faladorino, pero antes era bastante menos. Entón, era o único que falaba, e se alguén quería o sal que estaba aí, non cho pedía a ti que o tes a man, erguíase e iba a coller o sal e o levaba para o seu sitio. A ese nivel de mutismo chegaban os... A mellor era porque era un micro, como se chama, un microecosistema, é dicir, en a final éramos 15 ou 20 científicos ali, e pouca xente máis. Si te sido, que probablemente sí, algúns daqueles que están aquí nalgúna expedición científica, eu nunca fui. Pois tes que ir. Teño que ir, para a formación de alguén que trae no CSIC e investigacións mariñas, hai que ir, ainda que sea para sacarse ahora que estes momentos de relaxación para facer un selfie. Bueno, estás oíndo falar todo o mundo. Que entrara moi ben probablemente no teu currículum. E despois, por exemplo, ir á Antártida, non? Pois ganas non me faltan, Pois entón o que hai que ter entón é un pouco de... Tengo que buscar a alguén que me leve un proxecto. No, bueno, pero ten ido cada un que vale a pena que vai intentalo, non? Te parece? Ainda que sexa como cronista, non sei, se non podes estar directamente implicado dentro do propio tal, pois como cronista. Bueno, pois, finalmente, final feliz. Finalmente, o de final feliz, bueno, o de final feliz é unha ocorrencia non, o título do conto non, pero o título do libro sí, de Frank, que me dixo que eu tiña buscado outro, e el me dixo que final feliz iba a quedar ben, que era, e eu creo que tamén, porque outro día falando con traductor que me traduciu algúns dos contos, non que están aquí, pero outros contos ao inglés en algunha revista americana e tal, Jacob Rogers, el díxeme, bueno, e quen non quere leer ahora, logo de 2 anos de pandemia, un happy ending, non? O sea,
Ainda que isto non tiene nada que ver nin coa pandemia e tal, o título de Happy Ending ou de Final Feliz, bueno, xa un pouco ilusiona. Pois si, despois o que está dentro é ilusionante ou non é outra historia, pero o título xa ilusiona. A mesma ilusión que me fixo a min escribir este libro, a mesma ilusión que me fixo a min que vos viñerades todos e cada un de vos estades aquí, a mesma ilusión que me fai que Pepe Pitado, que nunca presentou un libro, digamos, digamos, atrevera, que tampouco é unha ousadía tan grande. Se estás vendo... Si estamos afeitos a meternos en berenjenales. Isto tivera, digamos, esa micro-ousadía de presentar... Bueno, presentei unha vez unha cousa contigo, pero era máis ben presentar a Carlos que presentar o libro. Teño que aclarar eso. Tamén me fai ilusión que veña Fran, que Fran atopara un título bo para o libro, que publicara, e me fai moita ilusión ainda máis que todos os contos que estou facendo agora, teño 64 anos, e vou a celebrar o meu 66 cumpleanos presentando un libro que se chama 66. A mí gustaríame e aquí que o publicara Fran. De feito, voulle levar o libro probablemente despois do verán, para que teña un ano e medio para buscarlle un lugar na presentación e que caiga na época en que eu fago 66 anos. Se o pode levar adiante, ben, e se non, pois tamén ben, porque coa ilusión que eu teño vai salir de todas as maneiras. E xa terei 55, 66, estos varios que hai de contos, e empezarei a preparar 77, porque comprenderedes que nin ilusión, nin forzas, nin ganas, creo que nin estilo me falta. Moitas gracias. Pois nada, moitas grazas pola vosa asistencia e damos o acto por rematado.